Nun Agustín Mourís ateigado ata a bandeira, o Noia Portus Apóstoli refrendou a súa condición de favorito na final de Copa Galicia masculina, disputada onte mércores ante o Lugo Fútbol Sala. O feito de xogar na casa tamén axudou, e a afección levou prácticamente en volandas o equipo de Marlon Velasco, que vencía por un contundente 5-1. Os noieses suman o seu segundo trofeo da Copa Galicia, despois do conseguido o pasado ano en Marín. Lluc en dúas ocasións, Douglas, Pirata e Alex García facían os tantos do Noia, mentres que Antonio Diz foi o autor do único gol para os lucenses. A vitoria fai máis grande aínda os noieses, que están a vivir a etapa máis prolífica da súa historia, co ascenso o pasado ano á categoría de élite do fútbol sala nacional, o que hai que engadirlle o feito de que, a pesar de ser novato na categoría, xogará os play-off polo título ligueiro, algo impensable ao inicio da campaña e que demostra o bo facer do equipo.